O Concello de Catoira está pendente do que podría ser un pacto histórico entre dúas formacións ideolóxicamente opostas. Tanto o BNG como o PP da Vila queren ao socialista Alberto García fora da alcaldía. O resultado electoral do 26M abre esta vía grazas aos tres concelleiros que conseguiron ambos partidos. Este resultado, pois a verdade é que danos a oportunidade de terminar cun goberno que leva 30 anos, o goberno de Alberto García. Entón, pois temos a posibilidade de sentarnos co Bloque Nacionalista Galego e de poder, pois, tomar decisións conxuntas e de formar un goberno alternativo ao Partido Socialista, que, como xa decimos, leva 30 anos. Os populares advirten que a única vía é mediante o diálogo e as negociacións. O que non farán é regalarlle a alcaldía ao nacionalista Xan Castaño. Se veñen a falar con nós, a sentarnos con nós, a dialogar e a buscar solucións para Catoira e a mirar por Catoira, entonces estaremos dispostos a sentarnos e a buscar opcións para poder gobernar conxuntamente ou para facer pois un goberno alternativo. Se veñen a pedir simplemente o apoio sin contar para nada con nós, entón pois non poderemos facer nada e non poderemos darlle ese apoio que nós queremos para poder cambiar o goberno de Catoira. Iván Camaño asegurou que de chegar a un acordo estarían dispostos a ceder a alcaldía ao BNG, pero o líder dos populares tamén defendeu as opcións do seu partido. Se cumplen certas condicións que nós queremos, pois, bueno, que nós queremos que son necesarias cumplir para o ben de Catoira, faríamos un trato para investir ao BNG ou para investir ao Partido Popular. Eles quitaronnos 60 votos, iso é certo, pero tamén é certo que os dous concejales que perdeu o Partido Socialista viñeron para nós. Dende o PP de Catoira afirman que contan co apoio do seu partido para pactar libremente e esperan que os nacionalistas fagan o mesmo. Gustaríame que sexa igual co BNG, e gustaríame que quen decida en Catoira e quen decida sentarse a falar con nós e pactar con nós sexa o BNG de Catoira, non que den de Santiago e lle digan ao BNG o que ten que facer. Iso principalmente, igual que a nós non nos lo van dicir desde Pontevedra. Por parte do BNG, a portavoz nacional Ana Pontón declarou que o seu partido non vai apoiar nin negociar con ningún partido de dereitas. Agora, depende de Xan Castaño obedecer a súa formación ou conversar cos populares.